A continuación, vostede vai ver unha reportaxe 2 veces seguidas. Tome as notas que precise. Teñen todo o dereito do mundo a ser nenos, a ser nenas. Pero a miúdo presionámolos para que medren e maduren máis cedo. Iso prexudica o desenvolvemento corporal e o emocional. Xogar é a actividade da infancia. Os nenos xogan en todos os lugares, mesmo nas condicións máis terribles de guerra ou pobreza. Xogando, organizan o seu pequeno mundo, dominan situacións e prepáranse para o futuro. Estar nos brazos quentes da nai, estar no colo do pai, é tamén un dereito dos máis pequenos. Estar no colo é necesario, non malcría. O contacto pel a pel é indispensable para os nenos, porque é unha demostración de amor, de atención e de tenrura. Menosprezar, etiquetar e mesmo insultar os nenos non leva a ningures. Cando dicimos que son maleducados e malos, que son tontos e incapaces, o que estamos a facer é que asuman ese papel. A etiqueta estraga a boa imaxe que o neno construe de si mesmo. Con apoio e amor poden cambiar comportamentos inadecuados. Toda criatura necesita, dende o nacemento, liberdade para explorar e conquistar espazos. Necesita liberdade para ir a gatas, para poñerse de pé, para caer e levantarse, para experimentar, para aprender. Todos os nenos e todas as nenas necesitan apoio, espazos e liberdade para facer cousas, para coller confianza e aprender a medrar. Os anos máis importantes son os primeiros. Neses anos, todo neno pasa por experiencias que lle marcan o amor ou o abandono, a caricia ou a violencia, a atención ou a indiferenza, a alegría ou a tristura. Para ter oportunidades, para ser feliz, é preciso que a maior parte desas experiencias sexan positivas. Chorar é un dereito dos nenos que ás veces non entendemos. Chorar é unha das primeiras linguaxes do bebé. É a súa maneira de comunicarse oralmente. Hai que coñecer as causas dos choros para atendelo. O choro é a principal causa da violencia contra os nenos. Toda criatura ten todo o dereito a ser feliz. Para ser felices, nenas e nenos necesitan sentirse queridos, ben atendidos, recibir apoio e estímulos. Necesitan ter liberdade. Precisan ser recoñecidos como persoas e ver todos os seus dereitos respectados. Teñen todo o dereito do mundo a ser nenos, a ser nenas. Pero a miúdo presionámolos para que medren e maduren máis cedo. Iso prexudica o desenvolvemento corporal e o emocional. Xogar é a actividade da infancia. Os nenos xogan en todos os lugares, mesmo nas condicións máis terribles de guerra ou pobreza. Xogando, organizan o seu pequeno mundo, dominan situacións e prepáranse para o futuro. Estar nos brazos quentes da nai, estar no colo do pai, é tamén un dereito dos máis pequenos. Estar no colo é necesario, non malcría. O contacto pel a pel é indispensable para os nenos,
porque é unha demostración de amor, de atención e de tenrura. Menosprezar, etiquetar e mesmo insultar os nenos non leva a ningures. Cando dicimos que son maleducados e malos, que son tontos e incapaces, o que estamos a facer é que asuman ese papel. A etiqueta estraga a boa imaxe que o neno construe de si mesmo. Con apoio e amor poden cambiar comportamentos inadecuados. Toda criatura necesita, dende o nacemento, liberdade para explorar e conquistar espazos. Necesita liberdade para ir a gatas, para poñerse de pé, para caer e levantarse, para experimentar, para aprender. Todos os nenos e todas as nenas necesitan apoio, espazos e liberdade para facer cousas, para coller confianza e aprender a medrar. Os anos máis importantes son os primeiros. Neses anos, todo neno pasa por experiencias que lle marcan o amor ou o abandono, a caricia ou a violencia, a atención ou a indiferenza, a alegría ou a tristura. Para ter oportunidades, para ser feliz, é preciso que a maior parte desas experiencias sexan positivas. Chorar é un dereito dos nenos que ás veces non entendemos. Chorar é unha das primeiras linguaxes do bebé. É a súa maneira de comunicarse oralmente. Hai que coñecer as causas dos choros para atendelo. O choro é a principal causa da violencia contra os nenos. Toda criatura ten todo o dereito a ser feliz. Para ser felices, nenas e nenos necesitan sentirse queridos, ben atendidos, recibir apoio e estímulos. Necesitan ter liberdade. Precisan ser recoñecidos como persoas e ver todos os seus dereitos respectados.